De vos e quedaros en casa, familia, lembranzas. Nos tamén sabemos o que se sinte, porque o noso colexio, o CPI Virxe de Saleza, tamén ardeu no ano 2010. Debí que despresar o que vivimos e o que pensamos. Ver que as nosas terras, as nosas paisaxes, os nosos montes, as nosas casas e as nosas memorias desaparecen, provocándonos unha carraxe e tristura tan profunda que nunca perdonaremos a estes terroristas desarmados.